A plataforma veciñal de Palmeira vén de convocar unha nova mobilización en sinal de protesta pola falla de médico no centro de saúde da localidade. A mobilización terá lugar este vindeiro domingo ás 12 da mañá. Partirá da zona da Laguiña para percorrer posteriormente diversas rúas da vila ata chegar ao ambulatorio. Dende a entidade convocante quixeron mostrar o seu malestar pola falla de empatía de algúns gobernantes co seu problema, que veñen padecendo dende hai meses e o que a día de hoxe aínda non se lle deu solución, a pesar das reiteradas promesas. A veciñanza de Palmeira nos sentimos soas, nos sentimos abandonados, nos sentimos pois que os dirixentes non, os que gobernan non sinten nin a máis mínima empatía por este problema tan grave que temos, que é, en este momento, a falta de médico. Dende a plataforma insístese na necesidade de poder contar cun facultativo de xeito permanente no centro de saúde, xa que Palmeira ten unha poboación de idade moi elevada, con dificultades para desplazarse, o que agrava aínda máis o problema. Desde o día 15 hasta o día 31 deste mes só vamos a ter 3 días médico. Eso, bueno, o sea, médico, si ven, porque a veces os días que vai a vir, pois por motivos do que sea, non pode vir. Para lograr a máxima repercusión, dende a plataforma fan un chamamento non só á veciñanza da parroquia, senón por extensión ao resto do concello e a doutros municipios veciños para que acudan á manifestación deste domingo. E pedimos desde aquí todo o apoio da veciñanza de Palmeira, pero tamén da veciñanza de toda a comarca. Hoxe nós temos este problema, hoxe vivimos nós este problema, pero mañán poden o ter eles. Detrás de nós seguramente vai a ir a Guiño, vai a ir Corrubedo e van a vir outros centros pois periféricos, porque este problema xo tuvo Taragoña e Cabo de Cruz e están pechados. Por iso desde aquí insistimos e pedimos o apoio, todo o apoio ás persoas que o domingo estén aquí apoiándonos e berrando que queremos unha sanidade pública de calidade e a tempo completo. A convocatoria conta tamén co apoio da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza.